É sábado pola mañá en Santiago de Compostela. Xosé, Roberto, Xiao e Xavier achéganse ata unha tenda de discos na parte nova da cidade. Eles son catro dos sete compoñentes de Fía na Roca. O grupo naceu no ano 1993 cun disco que leva o seu nome. Case unha década despois, Fía na Roca está consolidado como un dos grupos con máis presencia no panorama da música galega. Así o amosa o seu terceiro traballo, Contravento, no que a novidade é a introducción da fermosa voz de Sonia Lebedinsky. Na tenda de discos é tempo de botar unha ollada polos estantes. Isto é historia xa, historia contemporánea. Con mayúsculas. Sí, a foto parte histórica de... Daquela casi non se editaba nada. Bueno, foi o primeiro que se editou en Galicia. Sí, casi. Ahora prácticamente os músicos gravaremos a mitad. Miras de Gran Hermano, dos discos que sacan salen. todos son... O resto gravan DJs, artistas varios, papas incluso. O paseo por Santiago condúceos ata a parte vella da cidade. Unha terraza na Praza da Quintana é o escenario dunha nova charla. Fía na Roca comenzou a funcionar de cara ao público no ano 93. Levamos xa ano e pico preparando un disco que saeu daquela. E o noso primeiro concerto foi aquí nesta Praza da Quintana, no entorno do Festival da Cidade Vella dese ano. Pois a idea de Fía na Roca xa desde un principio era un pouco partir sempre da música tradicional galega, como un ingrediente sobre todo de partida. A partir deste elemento fundamental nós o mezclamos pois con todas as nosas influencias e gustos que proveñen de moitos estilos musicais, non só da música tradicional. O ensaio ten lugar no pub Dado Dadá. O baixista Cris e a vocalista do grupo Sonia son os primeiros en chegar. Pouco despois Xiao, Roberto e Xosé baixan ata o escenario. Os últimos en entrar son Carlos e Xavier. Xavier, que tal? Buenas. Hola. Home, como vas? Como estamos? O grupo comeza a afinar. Xiao coa súa guitarra e Roberto co violín. Xosé ultima o piano e Carlos faille probas á batería. Mentres, Xavier prepara a sección de vento. Escoitando a Fía na Roca, a maxia da música envolve cando toca. Tan só queda pechar os ollos e gozar das fermosas melodías.